para ensinarvos un truco que é moi sinxelo. Antes de nada, que necesitamos? Simplemente un folio en branco, unhas tesoiras e un rotu de calquera color, do que teñades na casa. Mirad, imos a dobrar o folio, vale? Facendo como a figura, como se fose un barco. Antes dobro eu e despois ensínovos. Así, cara esquiniña, intentando facer un triángulo o mellor que podamos, vale? Quedaríanos esta parte de abaixo. Os coas tesoiras imos recortar. Sen recortar os dedos, a ser posible. Collemos a tesoira, recortamos por aquí. Todo mellor que nos saia. Ben, xa nos quedaría a figura do triángulo. Al chegar a este punto, que facemos? Dobralo pola metade. Esta dobra vai nos a servir de guía para despois facer o seguinte paso. Ves? Dobraríamos así. Pois a partir de aquí, dobraríamos. Aquí. Vale? Aquí. Unha parte para aquí. E a outra. Esta parte que nos sobra, dobraríamolo cara ao outro lado. Intentando quedar pegadiño do vértice. Abaixo, vale? Quedaríanos algo así. E agora, desde que temos a plantilla feita, imos facer un pequeno debuxiño a ver que sae aquí despois de recortar. Imos alá. Intentamos pintar, ainda que a min pintar non se me dá moi ben. A ver que sae. Seguro que vos incluso podedes inventar outro debuxo mellor que este, pero bueno, vale? Sairía algo así. E agora, as tesoiras, recortamos polas liñas. E a vos eso de recortar, creo que vos gusta tamén. Intentamos recortar polas esquiniñas, sen saírnos. Cantas cousiñas tedes para facer aquí en Nadal, Despois xa me contaredes se saiu ou non. Intentando non cortar os dedos, como se dixen antes. A ver. Que sairá, que sairá. E agora, desde que temos todo recortado, intentamos despregar pouquiño a pouco, pouquiño a pouco. A ver que sae. ¡Tachán! Un copo de neve. Que vos pareciu? Empezades xa a practicar. Maguriño.